Vente. É que me dá un pouco de pereza levantarme. Estou ben aquí sentado. Aplaudidme un pouco a ver se me levanto, se me dá energía. Aí está. Gracias. Que tal, señoras, señores? Benvidos ao Val dos Copratos. Estamos aquí cociñando un día máis na Televisión de Galicia. Seguro que nos seguides nas redes sociais, así non facedes moi mal. @Voltas Coprato, aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e, ademais, pasamos consulta. Se queredes preguntar algo que sexa, aí estamos sempre, todos e todas nós, dispostas a responder. Chegou o momento de que chame aos cociñeros, a xente importante deste programa, despois de mí. Así que recibimos cun fortísimo aplauso a Xulio Mato, Begoña Vázquez, aplauso para eles. Paca. Teño... Bueno, xa estamos. Teño as costas fastidiadas. Que vas ter, home, que vas ter? O que estás en novas. No, de as usaches. Hoxe, de verdad, hoxe erguinme ás 6:30 da mañá. Pa que? Para ir facer un análisis. Básicamente, bueno, fun ao hospital, fun facer unha revisión. Un chequeo, dixeron, me pasen por aquí chequear. É verdad. Unha prova de forza. Que che fixeron? Díxeme que estaba como un animal. Díxeme, siga así, sin facer nada. Sin usar o corpo. Tú non o uses. Pero claro, eles métense comigo, pero Xulio ven hoxe de vacacións. Estou de vacacións. Sabes onde estuvo? Lanzarote. Claro, métese comigo, porque me levantei ás 6:30, pero él ás 6:30 estaba, que? Dormindo en Lanzarote. No, estaba no aeropuerto xa. Bueno, pues mira. Duchado, desayunado. E onte? E onte estaba de paseo xa, por Sí, pola ás illa. 6:30 nin de coña Pola estaba de illa, paseo. vendo o amanecer. Non o crees nin Amanecer, ti. Porque ali é unha hora antes. A ver, que che falta? Que pasa? No, estou vigilando todo. Aburriste? No. Aburriste? Na miña vida non é aburrida. Non. Queres darlle ti paso á receita? Por veña? Pois mira, chámase Paca de Camariñas, DJ, a ver que nos trae, xa sabes como vai. A ver que nos trae Paca de Camariñas. Buenos días, son Paca de Camariñas, nascida en Arón. Eu o fociño do porco é o peniño que máis me gusta. Eu fago en caldo, en cocido, que é como mellor está. Pero teño unha receta que fago eu, que lle poño allo, perejil, cebola e pimentón. Está buenísimo. Espero que eses cociñeiros tan bons que tendes, que me den algunha receta máis. Saludos ao meu home, ás miñas fillas, ás miñas netas, a toda a familia, e bicos para todos, os quero. Aplauso. Para Paca de Camariñas, que nos trae unha receita espectacular, é unha receita que eu creo que arrasa ali por onde pasa. É así, unha receita boa, porque vamos facer... Que vamos facer, Begoña? Morro. Morritos. Mira que temos aí detrás, Quen é? Xabarín Cruz. Do principio, parece. Do principio, sí. Inda era Rosiña, inda non Cando era... me fixen eu o carné. Sí. Home, claro. Ostras, eso cando... Na época de que, Na época de que? De que? Na época de que nin que nos leváramos, xa empezamos a cambiar a historia. Ostras, eso igual, eu que sei, Sí, no Neolítico. 1900. Dos Castros, do Castro Santa Tegra. Cando fixeron o castelo de Monterrey. Da revolta en Mandilla. Bueno, que nos pedía Paca que fixéramos morro de porco, algo que nos encanta, así que vou empezar con Xulio. Xulio, que vas facer? A jeta enteira. Eso é... Isto é unha... Eso é o que recibo tortazo. Isto é típico de Salamanca, é unha careta fresquiña. En serio? Fresquiña, desosada, e vámola a facer en dúas coccións. Vamos a facer unha do Vinci, vamos a meter no forno tapadiña, despois vamos a sacar, vamos a meter máis, destapada, con lume máis fuerte, e vai nos quedar... Pero eso prendicho en Lanzarote. Torrermo puro e duro. Prendicho en Lanzarote. Non te dixen que é de Salamanca. Bueno, pero a mellor prendicho lá. Sí, claro, ali é unha hora menos. Xa che dixen. Xulio Mato vai facer unha careta, non, careta. Jeta. Unha jeta como a túa. Unha careta, unha jeta como a miña, típica de Salamanca. E Begoña, Pois eu nada. Vázquez de Berín, de Ríos, máis ben. Pois eu voulle facer a Paca un bocata. Un bocata de morro, ela non quere morro. Pois xa verás que morro máis rico lle fago. Morro que tes ti, sí. Sí, cortado, frito, crocante. Ostras, ese que vai saltar. Pois xe que vai saltar, pero xe mira. por favor. No, xa traxe unha pero- tapa. Xa, para que non te asuste nin che manche esta camisa tan bonita de tigres de safari. É porque non está quero feito un manchar. animal. Está feito un animal, sí. Vamos cociñar Con mazá. morro. Chapata. Señoras e señores, facemos morro na volta escoprato, marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos para lá. Bueno, ¡Ja! El puerco. ¿Dónde está el puerco? Es el palmas.
mira. Mira qué maravilla. Levante eso. Jesús de Ordes, Sí. que nos aconsellou Jesús... Mira. O carniceiro, Jesús de Ordes, o carniceiro, dixo el, levade isto, que é material do bo, dixo. Home, claro, E fixémoslle caso. Hai o tres. Moi A ben, súa orella, moitas o seu grazas fociño, a polo súa consello, papada, Jesús. que me encanta. Mira. Muy rico. Guau. Bueno, Vamos a volver con Jesús, despois Home, desto, aí sí. Despois de... Home, hai que recoller ali. home, claro. Despois desto... bueno, hai que pota recoller con ali. tapa tamén. Moi ben, Aquí non che entra, Xulio. Ok, aí non vou meter a careta. Vale. Se te meta a ti, porque... A ver, aquí... Mira, ven así, moitas veces véndese envasado vacío, vale? Pero Hai xa que ven pedir unha... desalgada, No, claro, este é fresca. Fresco. Vale, fresca e todo. Isto é Vale, fresco. Ten que estar sin curar, o sea, nin salgada, nin afumada, nin nada. Se fresca de todo. Fresca. Matao o porco, Que ten moito quitao do mérito. porco, Como xa está. dixeche que era o carniceiro? Jesús de Ordes. Jesús. Pois Jesús é un artista porque non é fácil quitarlle todo o oso en cru, Non sei, sabes ti. Está perfecta. Pois dillo aí. Está perfecta, Jesús. Está perfecto. Vou aproveitar a decirlle a xente que nos chame e que nos diga se algunha vez limpou así, se a sacou así, Claro. Porque seguramente hai moita xente por Galicia diante. 881-365-536. Chamado a voltas co prato, xa sabedes que podedes concursar, con nós. Se tedes algunha dúbida, tamén a preguntades e queremos saber se algunha vez limpastes ou quitastes a jeta, a careta así, bueno, con estilo, como este. É un nome chulo, a jeta, Sí, a jeta. Bueno, pues vamos ca jeta. Vamos ca jeta. Vale. Veña. Mira, primero vamos a dar a volta porque vamos a empezar por aí. Por aí é máis fea. Por aquí. Por aí. Bueno, é máis fea non, pero é o que é unha jeta fresca. Bueno, Entón, o que vamos a facer, o primeiro que vamos a facer é un machucao. E para ese machucao Fai falta un bol. falta un bol. O bol que che trouxe. Tiña que ter un mortero, pero como me esqueceu, pues vamos a usar este. Queres un mortero? Non fai falta. Queres que chupide? Ou? Non nos fai falta, mira, xa verás. Non nos fai Xa verás, falta. mira. Mortero. No. Bueno, é igual, non te preocupes que Vale, despois vou intentar outra vez. Mentras ven, vamos esperando os Vou allos. intentar despois. Mira, isto vai levar allo, vale? Aí vai levar unhas areas de sal, vámoslo machacar todo ben machacadiño, despois un poquinho de pimentón e aceite de oliva. Vale. Vamos a facer unha salsiña e vamos a... Esa é todo para pintala, Eso é para aí, untar para untar toda a jeta. A que? Jeta. Encanta. A mí tamén, encántame. Vai, entón, que tal en Lanzarote, ben? Moi ben, Moi ben. Sabes que fai aire seguido? É o que ten. Seguido. É o que ten. Pero pola mañá, pola tarde, pola noite, seguido. Pero ti estabas ben ali. No, moi ben, Moi ben. O sea, quero dicir, o aire Esa é brisa, bo- esa brisa Claro. suaviza a temperatura. Claro. Pero hai que ter tino porque queima igual, Sí, Hai que ter tino porque queima igual. Eu Ben, oye, que? Aquí estamos, É porque me protejo moi ben. quitando as historias de Lanzarote unha hora menos. Creo que vou Ali é unha marchar menos, contigo, increíble. Bueno, cando queiras. Sí, cando queiras. E chama Xulio, imos con Begoña. Ai, ai. Aí está. Cochinito, ai. Aí está. Veña, que estamos en época de fútbol. Sí? Hai que estar animados, hai que estar Eu, a animados. verdad que non che son moito de Ti fútbol. pasas, xo sei. Eu non me interesa moito ese rollo. Como di un colega meu, non me interesan os teus intereses. Veña, Eu- receita, veo, que hai un montón de cousas aquí, ten un aspecto moi Teño un chulo. montón de cousas, non sei nin por onde empezar. Puxen un montón de huevos aí, señor, por que querei tantos huevos? Por que? Irei fritir, non. Vale. Non fai falta tantos. Entón, para que os queres? Por non sei, para facer unha mayonesa, pero fai falta só un. O que pasa que me enchín de valor e dixen, vou botar os huevos todos aí. Vale. Bueno, vamos a facer un bocata de morro Sí. frito. Sí. Vámoslo pasar, vamos cortalo finiño, vámoslo pasar por un pouco de fariña de millo. Menos mal que tes tapa hoxe. Teño tapa. Bu. Despois, vamos a preparar uns pepinillos destes cogombros. Cogombros. Cogombros pequeniños. Ahora estou aprendendo moitísimas Cogombriños. palabras. Cogombriños. Aí está. Que sai que plantalos fai 2 meses para telos agora. Así pequeno. Un mes e pico. Si non son Un mes e grandes. medio. Cóllelos en pequeno. Pero, Hai planta de pequeno e hai planta de Claro, grande. Hai porque- planta tamén de pepinillo. xa, pero escoita unha cousa. De cogombriño pequeniño. Que- Escoita, non vale o cogombro normal
que crezca un pouquiño a quitalo. Sí, vale, perfectamente. Sí, cortámoslo Na miña finiño. Mira, Na miña vida. Ai, pásame eso. cortámoslos así pequeniños. O noso porco dá voltas co prato, eh? Mira. Mira, ves? Mira, vamos a preparar un... Ai, madre mía. É un día destes arreoche, eh? Sí. Además é que eu teño mala leche, Se eh? poño aquí a plancha. Se pose a plancha queda sin pés. Bueno, Veña, dalle. vamos a acompañarlo de cogombro. Vamos a facer unha mazá. Xa sabes que a mazá ao porco queda allí espectacular. Espectacular. E pois, na propia mazá vamos a retirar un pouquiño e vamos a facer unha maionesa con esa mazá. Vale. E isto vamos a fritir con un pouquiño de fariña de millo. Entonces, vas a ter unha chapata rechea, esta leituga de folla de roble que están espectaculares, que están agora xa empezando Folla de a roble temporada. pode chamar folla de carballo. Vale, pois de folla de carballo. Non? De folla de carballo. Home, claro. Non nacen as carballeiras, pero bueno. Ou ti chamarlle roble ao carballo Vamos a no facer, ríos. mira, vamos, eu non, eu chamolle carballo. Entón? Boa carballeira, boa souto. Vale. Temos aquí, A ver, os cogombros, mira, venga. os cogombros, vamos con eles. O primeiro que temos que facer para que nos vayan así mariñando e collendo sabor. Sabedes este cogombro que aparece nas hamburguesas que nos mola un montón? Sí. Que así que ten un toque doce e tal. Vale, pois vámoslo facer moi sinxelo. Se temos na horta, Dime a dire que se chama cogombro relis. relis, sí, é un relis. Nin idea, Sí. nin idea. Ou Non sei. polaco tamén. Polaco. Polaco. Ai, vai dicir unha animalada. Entón pero será non diría. Sí. Mira, un pouquiño de sal. Vale? Pau. Aceite. Están moi de moda as ensaladas de cogombro, eh? Están moi boas, a mí me No, encantan. están moi de moda, é verdad, eh? Aí vai, vinagre, que teñamos aí vinagre, e agora vamos a engadir azucre. Azucre. Azucre, exacto. Pero pouco azucre, verdad? Un pouquiño de Sí, azucre. un pouquiño. Un pouquiño. Un pouquiño. É un pouquiño. Un pouquiño, nada máis. Estaría Merchi Rodal moi orgullosa de ti. Por supuesto que sí. Home. Mima. Home, pois hai un helado que se fai co cogombro que é un dos máis ricos, que para min é un dos máis ricos. Seguro, eh? Vale, non ter Vamos, ni idea. estou segurísimo de que un xeado de cogombro está boísimo. Non vou a falar contigo deste tema. Vamos Veña. a preparar despois a mazá. Vamos a cortar en dadiños. Usei mazá roxa e esta mazá, vale, esta gol. Vale. Vale, porque unha é máis doce e outra é un poquinho máis... Agria. sí. Pues, Vou chamar a convidada, vale, para que veña ver isto. Pareceche ben? Pareceme moi ben. Perfecto, pois, señoras e señores, recibimos cun fortísimo aplauso. Espero que lle aplaudades, eh? A Paca de Camariñas, un aplauso para ela. Hola, buenos chicos. Que tal, como estás? Ben. Benvida, eh? Gracias. Que tal todo? Moi ben. Por Camariñas, todo ben? Todo de maravilla. Sí, todo controlado. Todo controlado. Tedes a Marcial Mouzo atado un corto ou non? Sí, perfecto. Vamos ver a Xuli, a ver que che trae Xuli Mata. Rímate aí. Hola, Paca. A ver, Jules. Benvida, mira, estou facendo unha jeta. Ti quería o morro, pero vamos a usar a jeta inteira. Vale, mira, aquí teño un majao que fixen xa con allo, pimento doce moído e aceite de oliva, vale? Xa o temos listo, entón agora que vamos a facer é vamos coller a nosa cabeza. Va, vaya machucado máis colorido, eh? Home, isto é unha maravilla, Sí. mira, xa verás. E agora que vamos a facer é con a brochiña, sin apuro, para chegar a todos os rincóns. Ten sal tamén, Entón vamoslle... O sea, xo salga eso. Claro, xa lle vai dar o Xa toque de leve sal. Sí, sí. Sí, porque para esmagar ben o allo, non ves que está ben moi ben Mima. trituradinho? O sal axúdanos. Vale un charcar moitismo, non? Claro, vámoslo pintar todo por dentro. A coller sabor. Para que colla o sabor. Claro, isto vámoslo meter no forno a unha temperatura non moi alta, uns 140, 150, ben tapadiño, mira, con papel de forno e papel... papel higiénico. Papel Papel de forno. Madre mía. Teño unha pregunta. Non sei canto usaría nas vacacións, tía, que che quedou aí na cabeza. Madre mía. Non sei, Xulio... Que teño que estar a compra aquí. A mí dá-me a impresión de que é unha receita que... Deixo que... Aí estou cocendo unhas patacas. Si ten un problema Gracias, tan... Paca, porque este... Digo, Xulio, que non sei... Baixamos aquí hoxe. Dalle un pouquinho menos. No, ahora deixa que coja. Ahora exactamente. Deixámola destapada, Exacto. así. É que non empezaba máis a ferver Digo máis. que non sei se é unha receita, a pesar de ser cacheiro, un pouco de verán. Bueno, de verán non. Bueno, de Vale. cando se mata o porco. Vale, pues nada. No, isto, gustan estos remos, todo No, ano. a ver, contoche a verdad. Sí. A directora Díxome- estudiou en Salamanca. Así. E nos rompa a cabeza con Salamanca A diario. directora díxome, é unha receita moi de verán, verdad? Pregúntalle a Xulio, entón eu preguntei Pero digo, se estudiou en Salamanca, como vai ser de verán se no verán non hai clases? xa, é verdad.
Eso é verdad. Bueno, entón agora o que temos que intentar é facer un paquetiño, vale? Non, van a cerrar. Claro. Vale, vale. Vamos a cerrar porque ten que ir ao forno. Entón, mira, vamos a ir cerrando así por este lado. Sí, ahora que suba, que non deixe de ferver, que non teño trampa, Non teño trampa. Entón, mira, isto poñemos a jeta para regalo, vale? Vale. Me ven embalado. Eso é. E agora, metemos aquí por baixo. Acordarse que temos a piel para baixo. Vale. Está a carne para arriba. Isto nunca se viu, eso está claro. O sea, eu creo que en Galicia, na vida, ti algunha vez o viras, Paca, Non. isto? Hasta nin eu. Paca. Pois, Veña, pois mira, isto ahora sí, temos o forno xa precalentado. Mira, témoslo precalentado, está a 200. Vámoslo baixar a 150 máis ou menos, que non vou baixar porque non temos tempo. vale. Levaralle pois como 1 hora e media aproximadamente. Abre o forno, Paca. Abremos o forno, Paca. Abre aí. Hora e media, vai no deixar aí dándolle caña, e el non o vai baixar, pero habría que baixalo a Habría que 150. Claro, sempre precalentamos un poquinho máis alto para que non nos perda o calor cando abramos. Moi ben. Non? Xa temos aí. Xulio Mato xa ten media receita feita porque é de forno, así que imos ver como vai o de Begoña. Eso Vamos para lá. casi tiene que marchar. Deixa Ahí va. eso, non te preocupes. Vamos con Begoña, veña. Vamos para lá. Boas, benvida. Gracias. A ver, Bueno, Siguiente. eu vouche preguntar, gusta chamazá? A mí gustame todo. Menos mal, porque últimamente non acerto moi Ni a bien. primeira, ni a primeira, a ver. Acerto unha. Segundo potente. Bueno, pois eu vou facerche un bocata de chapata. Estou tostando xa unha parte. Pois vamos a poñer unha leituga de folla de carballo e un pepinillo que facemos así, encurtido, destes que aparecen agora nas hamburguesas que están moi ricos, así, que teñen un toque doce, un pouco doce. Un Non pouco. moitísimo. No. Un toque doce. Un pouco. Un pouco de mostaza, un poquinho de vinagre e un poquinho de aceite. botoulle 7 kilos de azúcar. Mentira. Non, en serio? Mentira. En serio? Mira, tiña ese cacharro e mira o que hai. Sí, sí. Está casi todo. E despois vamos a facer unha salsiña de mazá, unha mayonesa de mazá, e vou acompañar tamén esa mazá que teño aí cociñando, se vou a acompañar unha parte dentro do bocadillo e outra parte para facer unha salsiña. Utilizaste manteiga? Sí, utilicé manteiga. manteiga. A manteiga. Sí, mira, Vale, para a chapata. Estamos tostando panciño. Oh. Está ben, Gústame esta tixola así cadrada nova que chucheiro, temos, Sí, sí, Verdad, entra o pan inteiro por bocatas de Está Begoña genial, Mar de Xulio, Sí. Bueno, vou ir cortando agora. Vou poñer este así para que se me vaya quentando. Vou baixar un pouquiño o lume porque tú non atendas nada. Aí vai, e vou empezar a cortar un pouquiño o morro porque vamos a freír. Ok. Entón, como el lle dá medo, teño ya tapa. Home, a ver, Este non é sí que me pode dé saltar. non é que me dé medo, é que a última vez queimáchesme vivo. Que va. Como non lle vou ter medo? Se a última Mira. vez pouco máis e teño que ir para o 061. Sí, home, sí. É que é verdad. Non é broma. Está cocido e agora vai nos rebozar e fritir Begoña. Por iso agora neste programa temos tapas para as potas. Non sabes o rico que queda isto? Para- Bueno, o morro é un dos bocados máis ricos do porco, A verdade é esa, do porco, non? É unha das Máis mellores traballo. partes. É o máis traballo ao porco, é verdad. Paca, terme que dicir cal dos dous levarías para Camariñas para darlle a Marcial Mouzo. Calcaré dos dous, dime. Tens que escoller unha se Ou un queres. ou outro. Ou un ou outro. A ver, a que máis te inspire a mente. E se levamos os dous? A ver, Quedade sin nada. nós queremos todo ao mundo levar dous, pero non pode ser. Bueno, pues- Entón, vouche pedir que vayas pensar ali. Vale, a zona sufrida. Por digo, chegando. Por veña, un aplauso para Paga que está con nós no Voltes co Prato a Televisión de Galicia. Vende Camariñas. Vai amor, así se titula o noso programa. E iso é o que pensamos de toda a xente que lle meto dente, porque sodes moi listos, pero onde está o morro do fuciño? Pois na cacheira do porco. Así que pouca broma. Como sabedes, a cabeza salgada ou curada deste animal é motivo de gran devoción en Galicia. Supoñemos que esta historia de amor comezou coa necesidade, pero case sen querer descubrimos que cada anaco achegaba espectaculares sabores. Sí, orella, faceira, morro, o sabor venlle de serie. Con isto non queremos restarlle mérito aos cociñeiros, é todo o contrario. Animalos a presentar máis receitas como as de hoxe porque hai que botarlle morro á vida os 365 días do ano. Nada agardar a entroidos e cocidos. Calquera día é perfecto para preparar unha tapa de fuciño e facer felices a familias, familiares e amigos. E se faltan ideas, poñedeas en práctica. Xa nos coñecedes, como sempre, estamos en @voltascoprato, así que seguídenos e participade que seguramente faremos algún sorteo próximamente. Non o tiñamos pensado, pero como xa o dixen, vai haber un sorteo do programa. Xulio Mata! Que pasou? Mira, mira. Mira, sabes como se para o público? Mira. Vamos aí, vamos aí.
Vamos parar, 3, Xa parou, xa parou. Bichis, Hai un fallo, hai alguén despistado, pero bueno, polo demais todo ben. A ver, como van as patacas es que casi se botan por Un par fora? de minutos, un par de minutiños e témolas. Vale, mentras que vamos a facer, vamos a imaginarnos que pasou 1 hora e media, vale? Vamos poñer un pouco de maxia, por favor, Jaime, maxia. Que pasou 1 hora e media. Entón, Aí está. agora o que facemos é... 1 hora e media pasou. Claro. Sacaríamos isto que estaría xa cociñado, que non é o caso, vale? Atención, sabor a top, Estaría todo cociñadiño de todo. Está tal cual entrou, que acabamos de metelo. Xulio. Isto é cociña en tempo real. Vale, estou imaginando que está cocido, vale? O sea, que está asado. Estaría cocido e asado. Asado. Total, entón, que facemos? Revirámolo. Xa empezou a quentar, Fíjachelo fatal, É por qué? Home, porque No. metíchelo cru, sacáchelo cru. Pero porque estou explicando a receita. Xa, pero... O importante é que ao final este cociñado. Xa. Vale, e vai estar, Xa. E vai estar. Entón, mira, ahora que faríamos ca propia grasiña que teríamos por aquí, volveríamos pintar, que non me fixo o caso, porque se me levaron a Pintas de brochina. novo. Vale, sacamos xa o papel de aluminio abaixo. O sea, retíralo despois de cociñar 1 hora e pico. Eso, despois de cociñar un hora e pico, sacámoslo. Vólvelo pintar. No. Este xa vai ter a grasiña toda. Claro, pero dixetes que volvías pintar, Sí, uno. en caso de que non este todo impregnado, Vale. E agora vamos, subimos ao forno outra vez a 200 e vámoslo meter uns 20 minutos para que nos quede ben doradinho. 20 minutos ou 30, vale? 20 Vamos minutos, para. 30 minutos. Vaya, Vamos aí hai para. outro, No, aí non hai nada, Cañotas. No. Non hai nada aí. Non se veu nada. 20, 30 minutos, nós, mentras tanto, imos con Begoña a ver como salta de felicidade ela e o seu morro. Da Galega, por fociños, por cacheiras, somos do clube da Galega. Oink, oink. Oink, oink. Somos do clube. Xo! A ver como nos salta. Vamos a enfariñar e freír, mira. Andan aí. Con quen fariñas? Con eso que é de... Este é de millo. De millo. Sí. Agora estou moi co rollo celíaco, Ahora estou moi... A explicación é moi boa. Ahora estou moi co rollo celíaco. Non hai máis Claro. que ver, non hai máis que ver o bocadillo. Non hai máis que ver o bocado. Para o bocadillo podelo comprar, pero mira que sodes, porque podría ser de outros tipos de fariñas. Hai que ir friendo, Vouche botar picante por encima da cacheira. Oi, vou. Eu voume botar para atrás, vale? Que Begoña? va, non che pasa nada. Non, A última vez que dixeches eso... A última vez que che dixen eso non che pasou nada. Non, Nada. Mira, non salta nada, ves? de momento. Dalle un segundo. Vamos recordarlle á xente da casa que está cocido, rebozado Cocido máis ou menos 1 hora e pico, e agora vai ser fritido. Pero mira, por exemplo, tamén era en fresco, Sí. pero podémolo ter en salgado. Ajá. Vale. Podémolo ter en salgado, desalar, cocer, e despois que salga isto. Aí está. Madre mía. Que este poñer detrás do forno. Casi, Casi. Recordade na casa que isto vai ser un bocata, porque ten por aquí a mazá, por aquí o pan, Mira ten o todo o pan. material. Ahora facendo... Mire eso. Mira yo pan, que a ver se que non se Mira, lle o pasa. pan, No, o pan está non ben. se pasa, o pan non se pasa. Seguro. Está ben. Sí. O pan non se Vamos pasa. alá, Eu, mira, mentres está non abre perfecto. isto... Ala, ahora Mentre vamos a non apagar, abre isto eso- xa está apagado. Tranquilo, No, cañotas. tranquilo, sí. Tranquilo, Xa se foi, xa sabes como morreu, tranquilo. Xa se foi. Sí. Sí. Ar 5. Non digo máis. Morreu ar 5. Eso, ar 5. E aí va, estáse freindo, ves? Vou abrir un pouquiño así para que non... Así sí, Para que vale. non sude, Así sí. home, para que Mira non unha sude. cousa, como se fai a salsiña esa de A mazá? salsiña, mira, temos a mazá aquí, temos a pasadiña xa. Ves? Así, botei un pouquiño de sal. E azúcar non lle botas? No, non lle boto azúcar. Que eres? Mira, agora o que vamos facer é... Xa me caíron os cacharros. Aí que o que vamos facer? Deixala un chisquiño máis así e vamos apartar a metade para facer a salsa e a outra metade deixámola aí. Un ovo... Vas facer como... Vou facer como se fora unha maionesa, pero de mazá. Vale. Sí. Vamos a engadir... Eu neste caso vou facela con aceite de oliva porque me gusta máis. Vale, vas facer unha maionesa como de mazá. Sí, como de mazá. Voulle botar un toquiño... Gusta A picante? ver se o podemos ver. Queimeime, me cago na leche. Pero para que lle tocas? Si tú non lle podes tocar as potas. Me tin llamado a pota, queimeime. Para que lle tocas as potas? Queimadiola. Home, claro, para que lle tocas as Ostras. potas? Tú non podes, tú coller micrófonos, pero as potas non. Queimeime ben, non é broma, Nah, eso non che pa- Toma, mira, sabes, hai un remedio peso de cociña. vai Ponle un pouco de quentando- manteiga. No, Pois un non pouco quero. de manteiga. Non quero. É como che pasan as queimaduras. E por que lle quitaches os mangos eses? Porque a mí non me fan falta a ti. Pero como non che fan falta? Non che queima? Va.
Madre mía. Vamos alá. Un vai. pouquiño de mazá, Sí, mayonesa de mazá. Ahora que están as mazairas, botando as mazás, correcto. xa temos, botámoslle así un pouquiño. Hai que aproveitar todo o que hai na horta. Aceite. Aceite, Atención, señores e señores. ovo. Aceite, ovo, mazá e botas de queixo. Un toquiño de picante Pouco de picante. e vamos a turbinar. Ostras, queimei-me ben, A ver, enséñame. Nah, eso non é nada. Bueno, eso Quentaches non é os nada. dedos. Wow. Quedaronme sensibles, Quedoume sensible o dedo. Veña, dalle aí. Vamos allá. Trrrrska. Oh, mira. Aí vai. E así de rápido faz eso. Por supuesto que sí. Que guai. Como mola. Bueno, ahora Bueno, vamos ahora a ir montando bocata. Xa teño a Vale. salsiña. Ahora marcho con Xulio, vale? Vale. Eu vou ir montando, Ti vai dando. El puerco. Ay, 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 ay. Pa, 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 pa. Dice, ahora todos, eles, Jaime, Cosón, todo increíble. Ahora, veña, aplauso. Dice, moi ben, Xulio, moi ben, estás a top, Estás a top. Gracias. É o forno, É o forno. É o forno, é o forno. Pues vamos alá. Mira, Ahora sí que pasou. ahora sí que pasou... Mira, está igual. No, No. no. Mira o que hai aquí. Wow. Mira o que temos aquí. Tachán, tachán, Tachán. tachán. Eso, en total, unhas 2 horas todos. Mira, mira como está a orella. A ver, dalle. Oh. Espera, a ver se escoita. A ver se escoita. Espera. Wow, Vale. Bueno, pero mira, aquí temos a guarnición crocante. que é o pureciño, a pataca, un toque de manteiga como facemos sempre, pero vámoslo suavizar, o sea, alixerar con chisquiño de nata, vale? Vale. Entón xa temos un puré cremosiño, super, top. E agora o que vamos a facer é, eso como se foran torrermos. Estou moi contento con esta receita, Eu tamén, Eu Estou tamén, moi porque contento. eso é un espectáculo, xa verás. Eu probara a parrilla, pero así non. Isto vai estar... É que ule moitismo, Mira, vámoslo cortar. Vamos coller. Moi ben, Cuidado, porque está un poquinho quente. Si, non vai estar como a Mira. pota de Begoña, así que... Wow! Mira, ahora son como se foran torrermos. Mira como está de jugosiño por dentro. Isto vai para ver o fútbol, Home. E despois a ir a andar. Joder, un partido de Corea do Sur con esto, Buah, sí. Un partido Esto de... podes ver o que queiras. Incluso Wow. podes ver lo que el viento se llevó, que é o que che vai levar a facer a digestión. Xulio vai de maravilla. Ahí está, Begoña... Mira que chulada. Bueno, daquela maneira, vamos Pero con como ela. que daquela maneira? Xa o teño frito. No, eu queríame arrimar, pero non me vou arrimar, Veña, que vamos montando. Eu arrimo má bocata. Estás deste lado, O nunca te super tuve. bocata. Sí, alguna vez sí. Ay, Mira, vamos a la leituga, un poquinho de ceboliña. Temos aquí... no, que queimei, Hai que non me arreo. refrigerar. Ostras, Bueno, é un pequeno calentón, non che pasa nada. Mira. Uf, a mazá, leituga, O pan a tostadiño leituga, ca manteiga. E agora vamos a engadir Ves, isto tamén vale O para ver o cogombro. fútbol. Para ver o fútbol tamén. O cogombro vai botar a cogombro, mayonesa sí. que fixo de mazá. Mira, fresquiño ahora para o verán. Isto é para facelo un pouco máis fresco, que é o morro, sabes? Porque agora, a ver, Si o de Xuli, digamos que é un pouco máis contundente que o teu, non? home, este mar de verán. Claro, nada que ver, nada que ver. Según a directora este. Vou falar con Paca de Camariñas, vale, mentre remates o teu bocado. Muy bien. Tranquila, que chegas, Begoña, chegas, Chego, veña, sí, vamos sí, con chego, Paca de chego. Camariñas, vamos para lá. A ver. Portociños, porcacheiras. A ver, ahora non aplaudides. Todo o programa aplaudindo. E ahora non aplaudides. A ver. Aí está. A ver, Paca, que Dime, contame. A xente do Camariñas está a tolisma, No, ainda ti non sabes ben. Está, a xente é brava, É brava, aplaudindo polo menos é brava. Bueno, que tal, como estás? Moi bien. Ben, Ben. querías ideas? Temos ideas para ti. Si sabes, usa tamén. Non sei, mira, estamos vendo A aí ver xusto como na está. casa, a de Begoña ainda lle falta botar por riba ao morro, pero bueno, de Xulio, sabes como
Soaba iso cando cortou aí. Escoitábase ben. Ten moi boa pinta, Parece que o porco estaba pedindo porco que o comeras, verdad? Estaba porco, cómelo. Sí, en serio, Sí. Sí, pedía el que o comeras. Pedía. É verdad, é verdad. Vamos velo Vamos probar. de pretiño, polo menos, de momento. Parece ben? Sí, claro. Pois veña, vamos con Begoña Vázquez. Veña, un aplauso para Paca de Camariñas. Vamos para con Begoña. Aí está. Espera, Begoña, apagamos eso. Sí, apaga. Ai, Dios. Está apagado xa. Canto medo, non sei por No, sí. Canto medo, sí, pero... Estás invitando nas portas. Pero é que ti non sabes a que me liou xa cunha vez así con os torresmos, Mentira. Ah, Todo mentira. Non che liei nada. no, mira, Que mira. medre non se che ve ningún. Mira o bocata, mira o bocata. Ten moi boa pinta. Estaba de Morro maravilla. fritido, bocata con mazás, mayonesa de mazás, cebola, Fresquiño para verán, ahora. leituga de carballo. Leituga de carvalho. Leituga carballo, non é? Ollo, Cogombro, con pouco azucre. Vou poñer así no restaurante. Hoxe leituga de carvalho. Co cogombro non saímos do asombro. Aí vai. Pois, vamos lle dar un super aplauso a Listo. Begoña Vázquez. Vamos con Xulio, Ala. veña. Xulio Mato. A ver ahora. Bueno, ahora mira, eu teño aquí Mira, xa, Xulia. xa che teño un preparado, este Mima. el como se hizo, vale? Mira, Mima. poñemos o puré, Mima, mira pai como brilla eso por riba, trociños. Non me Bueno, digas... isto é como é jeta, metemos morro, metemos... Claro, Mira, eso non me digas que non parece cochinillo, Non me digas, pa, que se non te está pedindo que o comas. Sí, Ahora verdad? collemos esta grasiña que nos soltou co adobo. Pónganse máis cosullos que acabo que se Sí, eso é verdad, eso é verdad. ¿Eh? Wow. Isto é un plato de primeira comunión, Espectacular, Un super aplauso tamén para don Xulio Mato, artista, crack, animal da cociña. Moitas gracias. Vamos probar, Paca. Este gusta. Veña, por aí á esquerda, por favor. Á esquerda, aí. Pois Paca veu de Camariñas, non contaba, non sei se contabas ou non, pero quería ideas diferentes e ao final ten un bocadillo e un cacho tamén de morro, de jeta. De jeta. Como que é o que facemos hoxe. Así que veremos quen gaña hoxe a voltas co prato. Vos, de momento, chamade 881-365536, que é o teléfono para poder levar os 50 euriños. Ti, cando queiras, Paca, podes ir probando Aí vou. os dous. Sí. Ah, mamá, sí. Como ti queiras. Mima, Pratos Animalada, contundentes, Animalada. Ca animalada. A ver, vamos probarlo. Imos ir a Barreiros. Manuel, que tal? Boa tarde. Boa tarde, Como estás? moi ben, Sí, todo ben? Moi Que bo- ta- Dime. todo ben, moi bon tempo. Sí, non tedes as nubes a cae por aí na Mariña, non? Hoxe non está. Nada. Perfecto. Nós encantados de que, vamos, que te hai aberto todo. Ao sol. Está todo ben. Así, si queres, podes secar as cacheiras tamén ao sol. Como Sí, non. pero eso é máis no inverno, ahora, Sí. ahora é malo de secar. Ahora moi mal, ahora non seca nada. Ahora tostas. Vale, Hola, veña, Omar. vamos alá, por 50 euriños pido yo aos compañeros que levanten a pregunta, vamos coa pregunta de concurso. De que animal sacamos a cacheira? A, do dinosaurio. B, da cebra arzuá. Isto que foron de E cena. C, do porco. Do porco. Va, disti, un aplauso para él. Veña, Non era fácil, un aplauso para Moi Manuel. complicado. Manuel, que leva os 50 euriños. Manuel, un bico moi grande, parabéns polos 50 euros, vale? Vale, gracias. Veña, hasta loguiño, chao. Loguiño. Chao, hasta loguiño. Bueno, antes de nada, parabéns aos cociñeiros, porque vai dúas receitas, As respostas, cando as deciden? É cousa das xefas. Despois do campeonato de truco? Sí. Madre mía. Moi ben, os cociñeiros, moi boas receitas. Estalle aí, dalle que dalle Paca. Está buenísimo. Quen fora Paca, Quen fora Paca, a verdad. Está o público tamén querendo ser... Queríade ser Paca, verdad? Pode dar a probar. Claro, fame. querían ser Pode Paca, dar a pero... probar. Come. Eu máis, non? No, pues vamos alá. Vamos alá. Paca de Camariñas. Despois de probar as dúas receitas espectaculares, sabrosas, riquísimas, só pode gañar unha. Quen gañou a voltas co prato o día de hoxe? Begoña Vázquez co seu bocata! Aí está. Non sei eu se contaba Begoña con gañar hoxe. Señoras, señores, nós marchamos, pero mañán, como sempre, hai máis receitas aquí. No a voltas co prato da Televisión de Galicia. Bicos, ata mañá.